A situación que se vive nas vilas coas numerosas colonias de gatos que en diferentes épocas do ano parecen multiplicarse preocupan en Cambados. Dende o Concello recoñecen que é unha situación difícil de controlar, pero non imposible. Porque, bueno, todo o mundo ve como natural que na rúa haxa eses gatos calexeiros, non? A verdad que todo o mundo ve como natural e incluso en moitas ocasións, pois, bueno, se ten comportamentos con eles que non son os máis axeitados. Entón, tamén nos apuntar como Concello que en colaboración co Refuxio de Animais que vamos a nos plantexaron un proxecto de actuación xustamente cos gatos de rúa, intentando facer campañas de esterilización en determinadas épocas do ano. Imos iniciar unha, agora neste mes. Unha das iniciativas que dende o Refuxio de Animais de Cambados se organizan para evitar este problema ten que ver coa segunda edición do Cat Café, unha actividade que trata sobre reunións para falar de gatos, facerse coa compañía dun e achegar a xente a este animal. O xoves pola tarde tendremos todo a cafetería aberta, o sábado a cafetería da partir das 12 da mañán aberta. Esta nova edición, despois de un ano de ausencia, volta ao Salón José Peña, unha excelente iniciativa coa que este ano traer algunha que outra novidade. A novedade do Cat Café este ano é o yoga con gatos, vale, unha actividade novedosa en España, vai ser a primeira vez que se fai, iso é novedoso nos Estados Unidos, pero si a primeira que se fai no noso país, na nosa terra. Entón aí queremos que, pois foi unha idea de combinar a tranquilidade que transmite o gato para certas actividades e, sobre todo, repuntar que o gato é super beneficioso para algúns casos como é o estrés. Dende o Concello de Cambados e o Refuxio de Animais están pensando en propor diferentes procedementos para evitar esta situación de superpoboación de gatos nas diferentes localidades que conforman o Salnés.